Satisfacción no Concello de Pontevedra polo que consideran un repunte na rehabilitación de edificios do centro histórico da cidade. Temos como un pequeno repunte da cantidade de licencias solicitadas para a rehabilitación, non? E casi todas as licencias que se veñen concedendo ou que se veñen tramitando son para usos diversos, pero sí que destaca o tema da vivenda, non? Dos usos para a vivenda e usos comerciais. A Comisión de Urbanismo desta mañá tivo sobre a mesa unha solicitude para rehabilitar un edificio na Rúa Real. Tamén a solicitude de licenza de primeira ocupación para unha residencia da terceira idade no antigo edificio de Almacén Rodiño, na Rúa Don Gonzalo, que se presentará na Xunta de Goberno Local do vindeiro luns. Especialmente importante para nós. Primeiro, polo uso residencial que alí se vai a cometer, porque estamos falando dunha residencia. Segundo, porque é unha zona que sí que acusábamos, non, sobre todo, xa non só a Rúa Don Gonzalo, sino a continuación en César Boente, pois que tiña un volume de baixos sin ocupar, pois importante, non? A licenza chegará despois de 3 anos de trámites e dará luz verde a un centro que formará parte dun complexo residencial e asistencial para maiores. Falase, ou nas reunións nas que mantivemos para ver a evolución do proxecto, dun volume de empregabilidade do redor dunhas 20 persoas, que tamén constitúe un efecto dinamizador da propia economía local, e estamos falando de aproximadamente 39 prazas de aloxamento. Dende o pasado marzo, a Oficina Técnica de Rehabilitación informou de 36 expedientes e 12 autorizacións ante a Consellería de Cultura.